festa gastronómica da merluza do Pincho de Celeiro iniciouse por iniciativa dun patrón maior que houve, Xoán Antón Regal Pino, que quixo dinamizar un pouco o que era a cultura do mar no verán. Entonces, no mes de xullo de 1997 quixo eso, dinamizar e á vez exaltar un produto que é o pioneiro de maior venta na lonxa de Celeiro desde fai moitos anos, que é a pescada ou a merluza do Pincho. Que é a merluza do Pincho, se preguntarán? Pois a merluza do Pincho é unha simple merluza collida en augas de gran sol, pescada de unha en unha con un anzuelo, e xa digo, unha pesca selectiva de todo, a diferencia da pesca con redes de enmalle ou do arrastre, que chega ao peixe máis bonito. Desde o ano 2003 exactamente, a merluza do Pincho de Celeiro goza da categoría da denominación de Galicia Calidade. Foi o primeiro produto pesqueiro que obtuvo esa denominación precisamente pola trazabilidade que se lle dá desde as augas do Gran Sol hasta a lonxa, non? Ten que reunir unha serie de requisitos, como creo exactamente que non pode pasar nos últimos 6 ou 7 días, e canto máis fresca mellor, lóxicamente, ten que ter un peso, non vale calquera merluza, e o que non se pode cortar é a cadea de frío, o sea, desde que se mete na neveira do barco hasta que chega ao posto de venta, sea nun supermercado, sea nunha plaza de abastos, etc. Entonces, eso significa que chega ao plato, á mesa, tanto de restaurantes como de particulares, pois cunha frescura case saltando. Pois, eso, celebrou a primeira festa gastronómica, a xornada gastronómica da merluza de Celeiro, que se chamaba o Principio, por puxo da merluza do Pincho, o Principio foi de merluza de Celeiro, dicía, en xullo de 1997, como dicía o patrón maior, xuntou un pouco as asociacións que había no pobo de Celeiro, a Asociación Cultural Deportiva Penalba, a Comisión de Festas, a Asociación de Veciños e, lóxicamente, Puerto de Celeiro tamén. Entonces, pois, fixose unha serie de unha semana con actos lúdicos, xogos, festas, etc. E, como remate, como colofón, a festa da merluza. Celebrouse os primeiros 5 anos, o sea, hasta o 2001 inclusive, celebrouse nos baixos da Cofradía de Pescadores, aquí ao redor, debaixo da terraza. Puñense as mesas aquí, tanto na Praza do Náufrago, como perto do estaba o Valle Vello, e tamén aquí estaba o Vasco. Consta de 4 días, que son os días principais, donde se leva a cabo a maioría do traballo, a gran parte dos xoves. Os xoves, primeiro, carretase todo para a lonxa prefabricada. Carretamos todo o material e procédese a lavar todo o que é as potas, todo o material que vamos usar para cociñar. Tamén se monta ese mesmo día, montas a cociña, para que o venres, cando chega a xente, este a cociña preparada. O vendres é o día onde se fai dúas tarefas grandes. Unha é a mitad da xente colaboradora diríxese á lonxa, onde vai apostar o peixe e preparalo para o día seguinte. E na lonxa prefabricada queda a outra metade dos colaboradores, que son os que están preparando os ingredientes para botárllelo ao día seguinte á merluza, co que quedarán os platos ao día seguinte, sábado, onde se fai o traballo máis duro.
o traballo máis duro, que vai ser traballar arreo para que iso salga moi ben. Entonces os sábados xa empezamos pola mañá, levas a empanada aos panadeiros, prepáranse a maioría das salsas, as salsas son todas feitas case no momento, e a xente, unhas están cociñando e as outras están preparando os utensilios donde vai ir a merluza, os platos, cortas o pan, cortamos a empanada en racións, e todo queda listo para que ás 9 da noite empece o reparto do que é a merluza do pincho de celeiro. Como presidente da Asociación Cultural e Deportiva Penalba Colectivo Chilindrín de Celeiro, pois a asociación organizadora da Festa da Merluza de Celeiro desde a súa orixe, pois convidamos a todas as vecinas e vecinos de Viveiro, da Mariña, de Lugo, por extensión de toda Galicia, a que veñan a probar a merluza do pincho de Celeiro. É unha merluza de alta calidade, convidamos pois a todos a participar, e tamén desde a nosa asociación pois o que queremos é agradecer a toda a xente que colabora, vecinas e vecinos de Celeiro que colaboran ano tras ano en que esta festa sexa posible e que pois seguramente este ano xa sexa de interés turístico galego.